Fálase, do que se fala en praza.gal. Ola, este é o 10º episodio do Fálase, o podcast informativo de praza.gal. Naceu no 10º aniversario do xornal, nun momento no que se fan 10 anos de moitas outras cousas, a verdade. Por exemplo, do incendio nas Fragas do Eume, ese parque natural do norte de Galicia que toca os concellos de Cabanas, A Capela, Monfero e As Pontes, e que na primavera de 2012 sufriu o que foi o primeiro incendio que nos tocou contar en praza, que daquela era .com, non .gal. Estes días quixemos volver ás Fragas, escoitar as voces da veciñanza e das organizacións ecoloxistas e ambientalistas que pulan pola protección daquela contorna. Fixémolo en praza e escoitarémolas tamén neste episodio. Iso será dentro dun anaco, pero antes imos escoitar outra voz, a do secretario xeral do PSDG, Valentín González Formoso. Esta semana publicamos en praza.gal a primeira entrevista con el dende que lidera os socialistas galegos. Antes xa falaramos con el por outras cuestións. Preguntámoslle pola marcha de Feijóo, polas súas intencións de ser ou non candidato á presidencia da Xunta e por algunhas cousas máis tamén. Todo, como sempre, tentamos facelo fuxindo un chisco do enorme ruido ambiental para buscar acougo e, sobre todo, contexto. Do que se fala en praza.gal. Valentín González Formoso non é un acabado de chegar á política. É alcalde das Pontes dende 2007, presidente da Deputación da Coruña dende 2015 tamén, pero si se ven de estrear de alguma maneira na escena política galega. O pasado outono de 2021 foi elixido secretario xeral do PSDG nas primarias nas que se presentou como candidato alternativo a Gonzalo Caballero. Gañou con case o 60% dos votos e dende aquela é o cuarto secretario xeral que ten o partido dende a perda do goberno da Xunta en 2009. Antes fora Touriño, Pachi Vázquez, Besteiro e Caballero. O reto que ten por diante non é pequeno, e el tamén o sabe, ou parece que o sabe, non só polo obvio, a primacía do PP no Parlamento tras 4 maiorías absolutas consecutivas, senón tamén porque o PSDG é agora mesmo a terceira forza da Cámara, con 5 escanos menos que o BNG, ten 14, e a formación que lidera na Pontón ten 19 dende 2020. Na entrevista, que podedes ler enteira en praza.gal, Formoso di que o seu equipo está convencido de que ten a clave para que o que non deixa de ser o gran reto histórico do partido trasladar ao ámbito galego, o apoio que consegue no eido municipal, onde a maior parte da poboación ten alcalde ou alcalde socialista. El di que sabe como facelo. Mentiría se dixera que non creo que sí é certo, pero é certo tamén que a oportunidade nos a víamos de longe, non? E por eso intentamos iniciar un novo proxecto no Partido Socialista, non? Porque son as mesmas persoas que votan ao Partido Socialista en xerais, en europeas, en municipais, e que despois, en cambio, non nos votaron autonómicas. É a mesma xente. Por tanto, creo que nos podemos facer que esa xente que nos vota en 3 de 4 procesos vote tamén ese 4 proceso. Era posible con Feijóo. Creo que todavía aínda máis posible, efectivamente, sin a figura de Feijóo. Diante dese, digamos, optimismo que amosa sobre as posibilidades xa non dun cambio político en Galicia, sino de que el mesmo encabece, de que o Partido Socialista o encabece, preguntámoslle se ten a fórmula para superar unha eiva que tamén padece históricamente o PSDG e que está moi relacionada precisamente coa súa fortaleza local. El di que sí, que está en disposición de construir un proxecto político en clave galega que vaya máis alá dunha suma de liderados locais, o que se dan chamar baronías municipais ou provinciais. A ciudadanía galega merece o respeto de que unha forza política federal como o Partido Socialista de Galicia resposte aos intereses de Galicia. Eso quere decir que estemos que teñamos que estar confrontando para demostrar que somos galegos? Non. Ni siquiera non co goberno do Estado, ni siquiera con outros gobernos autonómicos, ni con a Unión Europea. Non? Eu creo que temos que ser francos e temos que demostrar que cando Galicia nos necesita, nosotros estamos aí, priorizamos Galicia por riba de calquer outro interés, e en calquer caso creo que a colaboración co Estado, a coordinación co Estado nos favorece máis que nos perxudica. Ahora ben, naquelas cuestións donde haxa contradicción cos intereses de Galicia, nos vamos a estar con Galicia. Ligado con isto, a seguinte pregunta era case obrigatoria. Será Formoso candidato á presidencia da Xunta? Hai que lembrar que a Secretaría Xeral non leva aparellada a candidatura, como por exemplo no PP, que a presidencia do partido sí implica ser candidato. Pero parece claro que sí, que o quere tentar.
De feito, coida que os cartéis electorais das tres principais forzas políticas están xa bastante claros. Explicóunoslo así. Hai dous candidatos claros en Galicia, non? O BNG, que así o decide Ana Pontón, e o Partido Socialista, porque espero que así o decida a militancia, non? Queda unha terceira opción política que é o Partido Popular, que será candidato que decida Alberto Núñez Feijóo. Al final, o sistema de elección dos candidatos tamén hai que poñerlo en valor, non? Eu creo que un pode decir que é un demócrata e non actuar como tal. Creo que o Partido Socialista leva anos demostrando que é un partido que cree na democracia, que exercita a súa democracia, aínda asumindo que é un risco que xera tensións entre as persoas, entre os proxectos, e que a veces se interpreta pois como división interna. É tensión interna, pero en cualquier caso unha tensión que un país que cree na democracia, que un partido que cree na democracia debe asumir como algo normal. Se algo teñen claro todas as forzas políticas galegas cara a ese eventual escenario electoral, tocaría en 2024, xa veremos se toca aí ou non, é que a alternativa á dereita, a alternativa ao PP, é necesariamente cousa de máis dunha forza política, polo menos sempre sucedeu así. Formoso leva gobernando en coalición co BNG na Deputación da Coruña en 2015, e el admite que esa experiencia lle podería ser útil, chegado o caso, pero introduce algún matiz. A experiencia de goberno en coalición como que temos na Deputación da Coruña é unha experiencia pois importante, pero tampouco nos podemos enganar, non? Porque ao final a política a fan as persoas. Por tanto, eu teño que recoñecer que no goberno da Deputación, tanto na anterior legislatura como nesta, tanto con Goretti San Martín como con Xosé Regueira, hai moito feeling personal. Fomos capaces de apartar aquelas diferencias que sempre hai nun goberno, aínda monocolor, como para non telas en dúas opcións políticas que co-gobernan e priorizar o esencial. Nos permiteu modernizar unha institución que ten 200 anos de vida e que ten, tiña unha mentalidade en algúns aspectos moi anquilosada, moi aburguesada, e revolucionar aquela casa para empezar a falar dos asuntos que lle importaban a ciudadanía. Creo que o tabuleiro autonómico é distinto, unha boa experiencia, nos coñecemos, pero aquí hai que falar de contidos, de programas, hai que falar de cal é o proxecto. É dicir, nosotros non somos independentistas, non somos nacionalistas, non? O Bloque é un partido independentista, e, por lo tanto, creo que sempre que haxa a posibilidade de priorizar o social, o laboral, o cultural, os temas de país, vai haber entendemento, e se priorizan cuestións que rachen a convivencia do país, non haberá entendemento. Faltaría saber, e iso obviamente é política ficción tamén, aínda máis, cal sería a orde dos factores e cal sería a disposición ao pacto se a correlación de forzas fose como agora, co BNG por diante e o PSG por trás. Así é todo, Formoso diter claro que o cambio implicaría presidencia socialista. Vai haber presidencia do Partido Socialista Obrero Español máis legislaturas en España. Nos merecemos poder desplegar máis políticas socialistas tamén en tempos de bonanza, non son tempos de dificultade, e en Galicia haberá un presidente socialista. Pois aí quedan eses prognósticos. Tedes a conversa enteira en praza.gal, onde podedes ler tamén a entrevista enteira e ver o que nos contou sobre outros temas, como a súa valoración da xestión do goberno de España, de Pedro Sánchez, as expectativas que hai nas Pontes ante o peche da central térmica, ou mesmo como valora que o PP teña claro que o goberno de España quere levar a Ence para as Pontes porque el é o alcalde. Lo que se fala en praza.gal. Este era o son que hai agora 10 anos escoitaba no Parque Natural das Fagas do Eumbe. Helicópteros de extinción, bombeiros forestais, veciñanza asustada, indignación, tamén teorías do que puide pasar. Algo que, por desgraza, vivimos moitas veces sempre que hai un incendio forestal de certa dimensión en Galicia. Ali arderan unhas 750 hectáreas no corazón do Parque Natural. Non era unha extensión moi grande, se a comparamos con outros incendios, pero si fora un incendio especialmente significativo porque nel se cruzaban moitas outras cuestións, críticas de ecoloxistas e propietarios de terreos por falta de medios, a política de prevención, a falta dun plan reitor de uso e xestión do propio Parque Natural. Sobre todo iso volvemos nestes días en praza.gal 10 anos despois con Marcos Pérez Pena. Moi boas. Boas, David.
Unha das cuestións que estivera moi presente no debate público despois daquel incendio, que foi o primeiro que nos tocou cubrir en Praza, era precisamente iso, que as Fragas do Eume son un parque natural de finais dos anos 90 do século pasado, pero que non tiñan aprobado un plan de uso e xestión, e o certo é que seguen sen telo. Sí, pasaron 10 anos daquele incendio e pasaron xa máis de 20 anos dende a constitución do parque. En teoría e por lei, o plan de uso e xestión debe aprobarse nun máximo de 2 anos dende a constitución dun parque, e xa pasaron máis de 20. Cal é o problema de que non haxa un plan de uso e xestión que pode ser mellor, peor? Aí, evidentemente, todo o mundo pode ter a súa opinión e podemos entrar a valorar outras cousas, pero sen plan de uso e xestión non hai ningún tipo de control sobre o que se pode e o que non se pode facer dentro do parque, e non hai ningún tipo de protección real, non máis da legislación xeral, pero polo que nos comentan tanto propietarios como tamén ecoloxistas, iso leva a un completo abandono e unha desprotección absoluta dos espazos que deberían ter esa protección dentro do parque. Diso precisamente falaches con Ángel Espita, ela é a presidenta da Asociación Parque Natural de Leume, Naturaleza e Desarrollo, entre outras cousas, sinala precisamente a necesidade de que se aprobe ese plan. Calquer cousa que se queira cuidar ten que ter un plan. Tal como está, non hai plan, non hai cuidado, ten que ter xente que se poña a cuidar, porque, a ver, por moi unha naturaleza, por moi rica que seña, pues tamén ten que ter os seus cuidados. Nosotros, que lles pedimos a Xunta? Pedimos que faigan un PRUS tendo en conta as normativas de Red Natura e de parques naturales, pero pedimos evidentemente que nos compensen. Que queren unha cousa, algo, territorios, espacios limitados completamente, bueno, pues esos que os compensen completamente. Que outros teñen usos limitados, pois hai que chegar a acordos, que teñen en conta as opinións da xente, pero teñen que falar coa xente. Ela relaciona a necesidade do plan co feito de que agora mesmo non hai servizos para as persoas que visitan o parque, por exemplo. Sí, o que nos comentan tanto propietarios como ecoloxistas. Aquí non hai moita diverxencia entre eles. A falta deste plan reitor e de calquera tipo de planificación ou de xestión interna, o que fai é que as persoas que visitan o parque, que son bastantes, sobre todo pola zona de Cabeiro, pola zona que se entra dende Ponte de Eume, o único que poden facer é pegar ata Cabeiro nun bus gratuito, iso é certo, pero unha vez ali non hai ningún tipo de servizo para eles, e por non hai nin papeleiras, nin case contedores onde tirar os desperfectos. E non hai moito máis. Tanto os propietarios como os ecoloxistas queixanse de que o parque está, máis só de que estea pouco protegido, está desaproveitado, non? Falase hoxe moito de turismo sostible, de turismo de natureza, todos se lamentan de que se está botando a perder unha oportunidade para os concellos da contorna, non? De beneficiarse da presenza dun parque natural nese espazo. A situación do parque está mal. Xa non só polo incendio, porque sencillamente porque non hai ningún tipo de cuidado. E o que hai son xente recorrendo carreiros e sendeiros pasando por onde atopa sitio, pero sin que haxa ningún tipo nin de servicios, nin de cortapisas, para nada. E ademais non deixa de ser significativo que a propia Xunta promociona o parque, non, dentro da oferta turística galega. Marcos, ademais de con Ángel Espita, falaches tamén con Ernesto López da Asociación Ecologista Adega. El contouche que, dende o punto de vista ambiental, o balance 10 anos despois tampouco é precisamente positivo. Sí, efectivamente. O incendio foi duro. Como decías, non foron moitas hectáreas, pero sí afectaron o corazón do parque, non? A zona de fraga, de bosque autóctono. O parque constituíuse, a súa principal riqueza, é que é un dos últimos bosques atlánticos costeiros que quedan non en Galicia e xa non na Península Ibérica, sino prácticamente en todo o continente europeo. Ten unha fraga moi rica que foi duramente afectada polo lume. Hoxe en día, bueno, o que nos din todos é que afortunadamente a natureza é moi forte e rexenérase. A zona de fraga
a primeira vista pode aparecer que está recuperada, en la que evidentemente houve danos para o solo, non? Esa erosión que sempre produce o lume, pero o que se segue producindo, xa antes do incendio se estaba producindo, pero evidentemente o lume aínda acelerou o proceso, é esa invasión, tanto do eucalipto como de outras especies como a acacia negra, que aproveitan o lume, digamos, para estender a súa presenza, non? Entón, esta zona de Fraga, que está, ademais, rodeada, non, por grandes masas de eucalipto, está aínda máis ameazada do que xa estaba no ano 2012. E, de feito, Ernesto López pon precisamente o foco nesa proliferación do eucalipto na zona. A superficie de eucalipto é maior agora en 2022 da que era fai 25 anos, cando que vai facer ainda para o mes de xullo, cando se declarou o Parque Natural, non? Entón, aí ves que realmente o motivo fundamental polo que se declarou o Parque Natural, que era a protección da Floresta Atlántica Europea, pois non se cumpliu nen de lonxe porque vamos a pior nese aspecto, non? Ernesto López de Adega tamén che falou sobre a importancia do plan reitor do Parque Natural, volvemos tamén sobre ese tema, pero en Adega desconfían do interese real da Xunta por protexer este espazo máis alá pois, do que ti xa comentabas, non? Van 20 anos alá, varios gobernos, e o plan sigue sendo unha materia pendente. Sí, o aínda presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, hai uns meses deixou entrever que o plan podía estar aprobado neste 2022. O certo é que xa case estamos en abril e van as cousas un pouco lentas. Os grupos ecoloxistas, pero tamén os propietarios, aínda non saben nada do plan, ninguén se puxo en contacto con eles. O plan pode que se aprobe este ano, o ano que ven, xa veremos nestas legislaturas. Temos o plan, pero a outra pregunta é que tipo de plan, non? Que tipo de protección se quere dar ás fragas, que tipo de usos. Os ecoloxistas, evidentemente, o que reclaman é que a protección sexa alta, a superficie sexa alta, e que os usos sexan moi limitados, non? Sobre todo no que se refire ás especies, a protección de especies autóctonas e a control do eucalipto, e tamén as actividades permitidas dentro do parque. Non hai un interese real pola protección medioambiental, nen hai ferramentas. De feito, unha das cousas que lles teño posto, non, nas alegacións é a dificultade que temos as entidades ambientais para poder ter coñecimento do estado do Parque Natural. Ti non atopas información ninguna de cual é o estado a día de hoxe do Parque Natural, porque non son públicos eses estudos. Mira que se teñen feito estudos sobre a situación a todos os niveis do Parque Natural, pero non están en acceso público. E ese é un dos grandes problemas da xestión ambiental en Galiza. E aí tamén entra no debate outra cuestión que é a propia extensión do parque, esa tensión entre protección da natureza e intereses de propietarios, que ainda que aquí converxan algunhas cuestións, pero sempre existe. Sí, cando no ano 97 se constituíu o parque, houve xa unha gran tensión entre ecoloxistas, veciños, propietarios. O parque finalmente ten unhas 9.000 hectáreas de superficie. Os ecoloxistas reclamaban que esa superficie fose moito máis e que, de feito, estamos vendo como hai un gran número de proxectos eólicos que precisamente están na contorna do parque. Non poden estar, obviamente, por lei dentro do parque, pero a verdade é que se vemos os mapas destes proxectos prácticamente seguen ao perímetro do actual parque. Ese foi un gran debate nese momento e segue a ser selo cada vez que se debate a aprobación do plan de uso e xestión. Os ecoloxistas apostarían por ampliar a superficie a protexer, pero o que reclama sobre todo neste momento é que cando menos nesas 9.000 hectáreas que hoxe son o parque, os usos permitidos si sexan o máis limitado posible, os máis garantistas para protexer a fraga. Así é como nos lo explicaba Ernesto López. O Parque Natural das Fragas do Aume podía ter maior superficie, non? De feito, cando a primeira proposta, eu penso que case era o duplo do que ocupa actualmente o Parque Natural, non? E reducirse pola oposición veciñal que houve unha oposición
moi dura. Pois con esas reflexións do movemento ecoloxista, tamén da representante dos propietarios que damos, dixe moi rápido, pero pasaron 20 anos dende a constitución do parque, pasaron 10 anos dende o incendio, está por ver se chega ou non chega o plan, e en todo caso, Marcos, seguiremos pendentes en Praza de como evoluciona, e de feito nestes días seguiremos falando con persoas expertas e lembrando aquel incendio de hai 10 anos. Moitas grazas, David. Pois sí, seguiremos atentos e, ademais, aínda poderedes ler tamén en Praza estes días unha entrevista a un representante do Grupo Hábitat tamén sobre a mesma cuestión e tamén afondando un pouco e indo un pouco máis ao detalle de como debería ser ese PRUX, ese plan para unha correcta protección das fragas do Ebo. Do que se fala en praza.gal. Máis de 20 anos co Parque Natural das Fragas do Eume en plan, 10 anos xa daquele incendio, moito por contar de ambas cousas, como vedes. Seguirémolo falando en praza.gal e así chegamos xa ao remate deste 10º episodio do Fálase. Como sempre, gustanos lembrar que todo o que facemos é moito máis doado de facer grazas a socias e socios de Praza. Se xa o es, agradecémoscho moito. E se non, convidámoste a que pases por praza.gal/faitedepraza, praza.gal/faitedepraza e tamén cho agradeceremos moitísimo. Este episodio do Fálase e todos os demais están en praza.gal, nas contas de Praza en Twitter, Facebook e Instagram e tamén en iVoox, en Google Podcast, en Apple Podcast e en Podgalego. Ata o vindeiro.